universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Por momentos vexo as cousas en branco e negro. A min tamén me pasa o mesmo. Eu tamén vexo así, pensei que foran as lagañas. E por que pasara isto? Coco, non capto nada anormal. Ao mellor pode ser unha interferencia de algunha zona pola que pasamos. Pois así sen cores parece todo moi aburrido. E se saímos buscalas? Pareceme boa idea, pero onde podemos atopalas? Creo que sei dun lugar onde podemos atopalas. Onde, Na natureza. Aquí está todo tamén en branco e negro. E onde estarán as cores? Pois non o sei. Pero as árbores deberían ser verdes e están grises. Está todo como na película que vimos o outro día. Esa tan antiga que encontramos no lixo. Fíxate se era antiga que nin siquiera falaban. Mirade! Onde están todas as cores? Esa cousa tragou todas as cores. E iso que? Que bonito. É o arco da vella. E de onde saiu? Só sai cando chove e ao mesmo tempo vai sol. Recoiro co pó de estrelas. Que cousas máis raras pasan neste planeta. Pois contan que debaixo do arco da vella hai un tesouro. Que ben, co que me gustan a mí os tesouros. Podemos ir buscalo. Sí, e así de paso traemos de novo as cores. Ei, mirade, atopei un libro. Bo, pero nin rastro do tesouro. Non sexas paspán. Este é o noso tesouro. Berliño, volvamos á nava a ler o novo libro. Bo, genial. Atopamos un libro, pero non as cores. O mellor no libro dísenos como recuperalas. Título: Neve, reneve, requete neve. Autor: Xosé Cermeño. Ilustracións: Avi. Editorial: SM. Esta é unha historia de moito, moito frío que pasou non hai moito tempo nunha cidade que podería ser a túa. Resulta que un sábado pola mañá, cando os seus habitantes se ergueron para ir traballar, descubriron que estaba nevando a todo nevar. E pasou toda a mañá do sábado e non pararon de caer folerpas do ceo. E chegou a tarde do sábado e non pararon de caer folerpas do ceo. E chegou a noite do sábado e nevou toda a noite de principio a fin. E así durante varios días. Primeiro, a neve fixo unha alfombra que tapou os campos e as rúas. Pero como non paraba de nevar, moi pronto se taparon tamén os caldeiros do lixo e os buzóns de correos. Pero como non paraba e non paraba de nevar, moi pronto se cubriron tamén todos os coches e as árbores pequenas. E como non paraba e non paraba e non paraba de nevar, enseguida se cubriron todas as casas pequenas e tamén o edificio máis alto da cidade, que quedou todo cuberto de neve. E así estiveron 7 días e 7 noites con todos os habitantes encerrados dentro da súa casa sen poder sair. De feito, pasaban moitos viaxeiros que chegaban en trineo e uns pensaban que se perderan porque non atopaban a cidade por ningún lado e outros pensaban que estaba un pouco máis adiante ou que lles quedara máis atrás.
e estuveron encerrados esperando a que deixase de nevar. E cando por fin parou de nevar e puideron sair os habitantes das súas casas e a neve marchou, quedaron asombrados porque a canda neve marcharan tamén as cores de todas as cousas. E toda a cidade quedou en branco e negro como unha película antiga. Entón, apareceu un home experto na televisión que dixo que iso xa ocorrera moito tempo atrás e que tiña que ver con que o estar en tanto tempo as cousas sen luz esquecían a cor da que eran e que o que había que facer era volver a pintar outra vez todas as cousas da cidade. Pero como os adultos estaban moi ocupados despois de tantos días en ir traballar, en ir ás fábricas e atender os negocios, o alcalde xuntou a todos os nenos e díxolles que eles ían a ser os encargados de pintar de novo todas as cousas da cidade. E repartiu botes de pintura e brochas á esgalla e mandounos a pintar dende a mañán cedo ata mediodía. Entón, os nenos, como pintaban ao seu aire, pois puxeronlle as cores que máis lle gustaban ás cousas. E, por exemplo, pintaron árbores azuis, árbores de violeta, pintaron os campos de vermello, pintaron os coches de moitas cores, e así lles quedou a cidade máis pavera do mundo. Pero claro, cando os adultos volveron de traballar e viron todo aquelo, colleron un enfado moi grande, pero xa non había volta, porque a pintura xa secara. E por moito e moito que se esforzaron os maiores, incluso o alcalde, que andivo toda a mañán refregando nun piñeiro que estaba pintado de azul, non conseguiron cambiar as cores. E tivo que quedar así, unha cidade na que as laranxeiras son azuis, os gatos son dourados e as laranxas son de cor branco. Ben, xa temos as cores de volta. ¡Qué lerilla! Vedes como o libro si era un tesouro? Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Os nenos co corno quero protexer e contos quero lles traer. Pola galaxia buscamos planetas cheos de fantasía e de moitas letras. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Co meu corno crear fantasía dame moita alegría. Gústame soñar e imaginar entre os debuxos dun conto voar. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Merliño, Merliño.